O pasado xoves chegou o inspector e nos dixo que quitaban tres profesoras, unha de infantil e dúas de primaria. Entón, quedan os profes de os especialistas e xuntan os nenos tres cursos, primeiro, segundo, terceiro, cuarto, quinto e sexto de infantil, primeiro, segundo e terceiro de primaria e cuarto, quinto e sexto de primaria. Ademais, quedan o de música, o de educación física e a profe de inglés. É unha pa infantil, entonces claro, queda diezmado aí o colexio. Foi todo moi rápido, porque avisaron así o xoves, foi cando avisaron que saleron os nenos chorando da escola. O venres levaron os nenos unha nota nas mochilas. O venres pola noite, que a maioría dos pais estaban aquí pa falar do tema. Xuntouse moita xente para facer as pancartas. Moi ben, moi ben. Verdade que sí. A xente é consciente de que o pobo sin nenos, pois que morre. Hai quen vincula isto á política, porque os que non nos apoian é todo, porque dicen que é cousa todo de política. Pero a maioría da xente, maiores, xente incluso que non ten nenos nin os vai a ter na escola, pero son conscientes de que se cerran a escola, o pobo vai morrendo. Así xa pasou sempre. Así pasou sempre. Porque nós vimos moi pouca escola. Moi pouca. Far recorte onde non tiñan que facelos. No ensino, sobre todo na sanidade, que son os principios básicos, están os recortando, cando hai moitos outros sectores que poden facelo. Entonces vimos en apoio, nos como abuelos que somos, vimos en apoio de que non nos leven de aquí a ningún maestro, que todos os que fan falta van a mezclar infantil con primaria e cousas así, e van a restar atención uns aos outros do traballinho que teñen que facer. Nos perden a educación, eu penso que non, se atenda a un grupo non pode atender aos outros dous, non é lógico que os nenos do rural nos quiten servicios. Eu supoño que podían dar 100.000 euros ao mes e dar 100.000 a un banco que din 99 que deixen 100.000 por rapazes, pois colegio, non? Que o invirtan na educación, que no que teñen que invertir, podía de mañá non ser todos borregos, que non somos borregos por vivir nunha aldea. Queremos que invirtan na educación. Os bancos que se safen, que xa que levan tantos anos ganando, onde meteron os cartos que ganaron durante tantos anos? Tanta excusa da crisis para jodernos. Que non é así, home. É que se aproveita. Que recorten outras cousas, que seguro que teñen donde. En armamento. E nos sueldos deles, dos políticos, que rebaixen un chisiño. Son Elías Rozas e son un dos membros da AMPA O Carballo, da Asociación de Nais e Pais de Alumnos do Colexio de Carballeda. O xoves pasado, hai ningunha semana, a Consellería de Educación, a través da Inspección Educativa, informou no centro, de forma extraoficial, que para o curso que ven tiñan pensado recortar o número de profesores que actualmente hai no centro. Pasaría de 7 a 4. Supón un retroceso bestial da calidade da ensinanza. Volvemos a tempos dai 40 ou 50 anos, donde un profesor, unha mestra, atende a rapaces que van desde os 6 aos 12 anos. Non hai razóns económicas que xustifiquen o recorte de profesorado no ensino. O recorte non é necesario, porque cartos hai. Non se sustenta este recorte na educación en problemas económicos. Acabamos de ver noticias na prensa, de ler como o Banco Central Europeo vai a prestar 100.000 millóns de euros á banca. Me llamo Mar
Marta González Pérez, soy la teniente alcalde en este ayuntamiento, pero aparte de eso estudian dos hijas mías en este centro. No creo que sea precisamente un problema de dinero, creo que es una excusa, porque realmente sí se están dando subvenciones a colegios privados y concertados, no a los públicos. Otra, ellos, esa gente dice que quiere fomentar vivir en el rural, no creo que sea una forma de fomentar vivir en el rural cerrarnos los colegios o dejar los colegios como si fueran las escuelas unitarias antiguas, me parece volver al atrás y mucho. A resposta foi increíble, o sea, eu creo que estábamos cerca de 300 persoas, mayoritariamente veciños maiores que ven como o seu concello pode chegar a quedar sin escola e sin nenos. Un concello no rural que non teña nenos é un concello morto. O caso de Carballeda máis non é único, só na comarca de Ribeiro, a día de hoxe temos coñecemento que en Cenlle, Castrelo de Miño e Cortegada van a producirse tamén recortes. E a resposta eu creo que é tan lógico, é tan de sentido común e é tan xusto que nos reivindicamos que o apoio vai ser moi importante. Eu creo que ademais sí que podemos, porque a fin de contas os cuartos dos que estamos falando, do que les dicen que van a forrar, son de todos, e somos todos os que temos que decir en que os gastamos. Se os gastamos nos bancos, se os gastamos no exército, se os gastamos en obras faraónicas como a Cidade da Cultura, somos nós os que temos que decir onde queremos gastar os cartos. E na educación, dende logo, é onde os queremos gastar, seguro. Creen que incluso que morramos na casa, quer dizer, reducen hasta na sanidade, é dicir, que as persoas maiores teñen que levar os cueiros aos centros aos hospitais e aos centros de saúde. Chámome Sonia, son socia da AMPA, estamos aquí para que non nos fagan os recortes neste colexio. Tiñamos 7 profesores e querenos quitar pois 3 profesores. Creo que hai outras cousas para recortar e non en educación, porque educación é o noso progreso dos nosos fillos, é o futuro dos nosos nenos e queren acabar co colexio do rural. Nenos non son borregos! Retrocedes un pouco con a educación na que había tantos nenos de distintas edades na mesma aula. E vamos indo cara a eso. Eso vai dificultar moito a enseñanza, porque se agora tes un tempo para dar, imagina, pois en lengua castellana tes que dar 20 temas. Agora vas a ter que dar 60, porque vas a ter 3 niveles nunha sola aula no mesmo tempo. É dicir, durante os 10 meses de aula, de clase, se antes tiñas que dar 10, agora tens que dar 30, triplícase o traballo. Vamos a ter que aprender a traballar así, e bueno, vamos a ver como nos vamos adaptando alumnos e profesores, porque é moi diferente un maestro dedicado a un grupo de nenos da mesma edade con un solo tipo de traballo, que cando nos temos todos que multiplicar. Sí, queda, e sobre todo no rural, que donde afecta máis estes recortes, sí que se vai a ver afectada a calidad de enseñanza. Entón, é lógico que estes pais que irán protestar e defender a educación dos fillos. Que cambios vamos a ter que facer para adaptarnos nos a ese tipo de enseñanza? Como vamos a ter que afrontar as clases cada día, o reparto do traballo, os horarios, a dedicación aos nenos? Cando hai un neno que necesita axuda personalizada, si realmente vamos a ter ese tempo? Eu creo que é unha gran estrategia, creo que só defenden o que bancos, só axudan as grandes empresas, e o único que están acabando é con educación, con sanidad, que creo que é o primordial que ten España. En todos os concellos que este pasando isto, en todas as provincias que haxe recortes, pois tiñamos que unirnos e protestar, porque se permitimos que hoxe nos quite un profesor ou dous, o ano seguinte terminarán cerrando moitos colexios. Creo que lo que están buscando é volver ás escuelas unitarias de hace 30 anos, igual que cando estudió mi madre. Desempolvaremos las enciclopedias estas antiguas y así volveremos a la escuela antigua. Perfecto. ¿Y quién hizo una especialidad? Pues nada, para casa. Que no recorten los profesores. Pues que no entren en colegio. Que teníamos una educación boa. Que no se van los profesores aquí, queden siempre estos. Nos queremos estudiar. Bueno, eso es verdad, queremos estudiar, pero también que no maten los profesores en un colegio. Foi un gran negocio para a banca e para as grandes empresas. Ao final tradúcese no gran negocio de privatización, de seguir dándolle cartos á escola privada, é dicir, a inversión en educación neste país é o 4,5% do Producto Interior Bruto. Como se reparte esa inversión en educación aos centros privados? Cuánto se recorta nos centros privados e concertados e cuánto se recorta na educación pública? Esos números son os que teñen que sair.
a externalización de servicios, a contratación de empresas privadas, a prestación de servicios públicos por empresas privadas cada vez mayor. No se puede privatizar la vida, el alma y la gente. Con la cuestión de la crisis viene barriéndose hace el tiempo, se viene cosechando. O sea, se sembró y se cosecha. É o primeiro caso na historia recente onde a educación dos meus fillos será de peor calidade que a que eu recibín. Vamos nos a seguir movilizando, vamos a seguir contactando con outras asociacións e non vamos a parar en que chegue o verán. Que teñan que andar nos autobuses por aí para ir para Lesos. Tendo aquí un colegio que xa se procurou xuntalos aquí, a todos os pueblos por aquí, e agora se tratan de leválos. Todos son recortes. Recortes, pero os grandes non recortan nada o do deles. Os políticos, a todos esos. Este que lle parece? Eu creo que debían recortar por outro lado, non aquí nestas cousas. A quen lle vai parecer ben? Os bancos tamén rouban por todos os lados. Os bancos porque son dos grandes. Se tiraran xa os sueldos máis pequenos deles, e non lle tirara un que gana 800 euros ou 900. É quitar dos deles, que son grandes. O papel que teñen os medios de comunicación de trasladar á sociedade o que está pasando en pequenos povos é fundamental. Ten que haber unha transparencia absoluta. Hoxe mesmo, nos na nota de prensa que enviamos aos medios de comunicación, contactamos onte, por exemplo, coa Radio e Televisión Pública de Galicia, confirmaron a súa asistencia e hoxe non apareceron. Me gustaría que me explicasen por que a Televisión Pública non atendeu unha reclamación tan xusta e de cidadáns que non temos maior interés que defender o futuro dos nosos fillos. Estamos nunha democracia, non me parece lógico que haxa censura a estas alturas do curso.